Monforte e o Eixo Atlántico presentan un informe para dar solucións ás deficiencias actuais do Porto Seco e convertelo nun área logística referente para Galicia. Que o único que pretende é marcar os pasos que temos que dar para que chegue a ser realmente unha plataforma logística útil e viable. Por que isto non é un Porto Seco? Pois porque isto é o reflexo dunha realidade. Galicia non ten política industrial nin política de ordenación do territorio neste ámbito. O documento, resultado dun foro de debate elaborado por expertos entre eles, o expresidente da Xunta, Fernando Laxe, será presentado no Parlamento de Galicia como a folla de ruta a seguir para aproveitar unha oportunidade territorial e económica para a nosa comunidade co ensanche do Canal de Panamá. Hai novas rutas, novas líneas que están provocando unha selección de determinados portos. E certas fachadas marítimas son as que están captando tráficos e definindo, por tanto, a presencia das grandes empresas. Laxe destacou a necesidade de crear un grupo de presión do Eixo Atlántico que garanta a conexión de Galicia a través de Monforte coa rede transeuropea para o transporte ferroviario de mercadorías. A comunidade autónoma máis marxinada de cara a esta integración europea é Galicia, que hoxe en día aínda non lidera ninguna plataforma de cara a súa integración en Europa. Unha integración que podería chegar cun Porto Seco que opere con todas as garantías en Monforte. Por iso, unha das reivindicacións que se plantexa é a modernización ferroviaria en toda a provincia. Manifestar, pola miña parte, a discriminación e a marxinación que sufre a provincia, tanto en transporte ferroviario de mercadorías como de persoas, como de viaxeiros. Si queremos que Galicia teña futuro e, polo tanto, que Lugo provincia teña futuro e, polo tanto, que Lugo cidade teña futuro, debemos de ter conexións. Unha desas actuacións prioritarias pasa por adaptar a liña Monforte-Palencia ás novas exixencias europeas. A localidade monfortina é en Galicia, segundo o Eixo Atlántico, que aglutina 34 cidades de Galicia e o norte de Portugal, o lugar ideal. Temos que concentrar as mercadorías en Monforte pola súa posición estratégica no centro de Galicia e desde Monforte montar aquí os trenes de 600 metros e de aquí sacalos para fora. Ademais, o Porto Seco xogaría un papel fundamental na xeración e consolidación empresarial para tallar problemas como o desequilibrio territorial e frear a fenda industrial entre a costa e o interior. Hemos detectado, e é evidente, pero a veces é escalofriante verlo en números, que o 50% das empresas de Galicia se concentran en 5 comarcas e ninguna desas 5 comarcas pertenece a lo que denominamos como Galicia anterior. Espero e desexo que a Xunta de Galicia faga súas estas conclusións que establece o informe e que estableza como prioridade do Goberno galego todas as actuacións que son necesarias para que o Porto Seco funcione. Porque, segundo sinalan, Galicia non pode perder este tren do progreso.